señores, son as 6:27 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo. Non paredes! Por favor. Estamos cociñando en directo como todas as tardes na televisión de Galicia. Agora podedes parar. Cun público maravilloso que nos encanta ter aquí. Se ainda non nos seguiden nas redes sociais, recordade que en @voltascoprato temos case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Xente que está no público pode nos seguir, a xente que está na casa tamén, así que, por favor, dadelle aí ao like en Instagram, seguídenos e recordade que a semana que ven temos sorteo. Sí? Imos sortear produtos de calidade galega, Así que, por favor, continuade seguíndonos en Instagram, porque aí temos sempre receitas e os sorteos e todo. E atención, porque xa me permiten decir libremente que estamos a piques de sacar o libro do A Voltas co Prato. Póñense uns pelos cada vez que o digo de verdade, Podedes aplaudir ao libro tamén, Bueno, en calquera caso, aquí sempre temos xente maravillosa para cociñar. Pido un fortísimo aplauso para Xulio Mato, Begoña Vázquez, adiante os cociñeiros. Ahí está. Esta canción a min pilloume xa. A mí pillame merendando sempre. A ti sí, porque isto é Barrio Sésamo, non? Sí, cando iban polo tren, co tren aquel, os rapaces. Correcto, e por que poñemos esta música? Porque Xulio é un neno, podría ser, pero non. É porque hoxe os cativos e as cativas de Galicia empezaron o cole. Sí. Empezaron o cole. E aquí temos moita xente que ten nenos e nenas, como Xulio, como Begoña, como a xente que está detrás das cámaras. Como os sentides? Como sempre. Sí. Como sempre, as mulleres non man guerras. No. Eu por aí detrás escoitei aliviados. Escoitei no aí detrás, non é broma, non é broma. Ti como te sintes? Eu síntome ben. Que dixo o teu querido Xupo Cativo? Dixo que non tiña necesidade de ir ao colegio. Que pa que era mellor ir traballar e Con 6 anos, Con 5. Dixo que era mellor ir traballar. Sí, dixo que, bueno, porque ele vai por restaurante e pasou ben ali. Claro, dixo, é mellor ir traballar. Bueno, pues, si quer ir traballar, deixo tamén. Pero ele pensa que está, bueno, está quitando carné de conducir. Vale. Está quitando carné de conducir, entón ten que aprender a ler e a escribir. Correcto, por eso necesita ir ao cole. Ten que ir ao colegio e pesa, sí. Bueno, pois, señores, imos cociñar a ver que nos trae Elsa de Marín. Hola, son Elisa e son de Marín. Hoxe empezaron todos os meus netos o cole e o que máis lle gusta é a pasta, de calquera maneira. Espaguetis, as empanadas que lle fago eu, comen de todo. Menos o peixe, os frutos tamén. Gustanlle os flans, as natillas, gustanlle o flan de galleta. A ver se estes cociñeiros me dan unha idea para facerlle algo especial. Un biquiño para todos os netos. Un bico para Elisa de Marín, que está con nós hoxe, aquí no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Elisa, que é unha boa destas todoterreo, que lle conciña absolutamente de todo aos netos e as netas. Entón, nós para, darlle así aos rapazes que volven do primeiro día do cole, ao mellor un pouco estresados, outros emocionados, non sabemos, vamos a dar un incentivo. A ver, Xulio, que vas facer? Pois eu vou facer algo que nos fai a todos un pouco nenos, uns canelós. Moi ben. Porque a todos nos fixeron os abuelos, a todos nos fixeron os nosos pais, entón agora tócanos a nós. Correcto. E vou nos facer de atún. Pois son un poquinho máis lixeiros, moito máis doados de facer, e moito máis rápidos, claro. Claro, chegas cansado, chego mini cañotas. Sí. Chega cansado do cole. Non te agaches, mini cañotas. Papá Xulio, que me faz hoxe de merendar? Pois primeiro, a ver as notas. Vale, ten razón. Pois, para xantar, vouche facer uns canelós. Uns canelós. Primeiro vas comer os canelós e despois a ver o que che fai mamá Begoña. A ver, pois mamá Begoña, que temos hoxe de postre? Atención, de sobremesa. De sobremesa, unhas super natillas. Pero super natillas de verdade. Super. Xa me tes ganado. Con 4 cousas vamos facer un super bizcoito, merengue e tofe. E todo con... Mira que pouquiñas cousas teño hoxe. Ademais de natillas, vas utilizar bizcoito... Merengue e tofe. Bueno, botou por fora esta muller. Botou por fora. Podedes aplaudirlle tamén a Begoña, É que estaban aplaudindo dun en un. Bueno, señores, cociñamos, pois, algo para os cativos e cativas da casa que empezan o cole. Marchamos con Begoña Vázquez. Veña, imos aló. Vamos allá. Ai, natillas. Vamos allá. O mini cañota está moi contento hoxe, Estás contento? Encantan as natillas. Encantanme. A todo o mundo lle gustan as natillas. A can non. Mira, primeiro vamos a empezar polo tema do bizcoito, vale? Porque ten que ir ao forno, entón vamos separar. Non vamos separar nada. Cala que estou ca natilla, pero rebobinei e é o bizcoito. Vale.
Vamos a facer un bizcoito. Entón faz, por de un 6 lado, ovos. biscoito. Sí. Por un lado bizcoito, por outro lado vamos facer as natillas. As natillas vamos a facer solamente ca xema. Sí. E a clara vamos a aproveitar para facer o merengue. Estou vendo aí debaixo que a xente pode ver que é 6 de todo. É moi sinxelo. É 6 de todo. Sempre. 6 ovos. 6 de ovos, 6 de fariña e 6 de azúcar. Ese é o número Se do o demo. queremos... Ese é o número do demo, eso vai sair mal. Que vai salir mal, home, Vai sair mal. É o número do demo, 666. Outra anécdota. Outra anécdota, Mira, como onte, a se tortilla. estas horas me sale mal, estou fastidiada. Por qué? Non, home, un bizcoito. É a cousa máis sinxela do mundo. É que o faz tú. E quedache ben. Mira, vamos a montar un chisquiño. Tío, dis. E ahora vamos... Mira, é super fácil. Vale. Non necesitamos nin levaduras artificiales nin nada. Simplemente temos que montar ben. 6 ovos. 6 ovos. 6. Por cada ovo, se queremos facer máis grande, podemos facer máis grande. Ajá. Vale. Por cada ovo, unha culler de azúcar e outra culler de fariña. 6, 6, Vale. 6. Una. Vale. Dos. Podrían ser 12, 12, 12, 3, por exemplo. 4, 5, 6, claro, e 24, 24, 24. Vale. Sí, sí, por eso, por eso. Vale, Así. vale. Entonces, vamos, o que temos que facer agora é ir montando, non che quero facer moito ruido, pero bueno, teño que pasarme... tranquila. Dentro de nada teño que pasarme á máquina. Tranquila, non te preocupes. Vale, entonces, montamos o... Cando xa está, ten que clarificar. Ajá. Vale, ten que estar clareado, ten que estar... Cuanto máis blanca este o ovo, mellor. Mellor. Vale, entonces, cando este ben a espuma ben feita, vamos engadindo a fariña. Vale. Bueno, E se a xente da despois- casa ten algunha dúbida que nos chame, 664-483-419, se é o teléfono da Voltas co prato que podedes chamar para qué? Pois para contarnos cal é a túa natilla favorita. Que lle Sí. botas á natilla? Como che gusta esa natilla? Como as que fai Begoña? Hoxe de vainilla, canela e limón. Buah, espectacular. Podía Esa- ser de chocolate tamén. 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 Tamén estaría moi ben. Hombre, é de chocolate blanco. É de Oh. galletas. Oh. Pode ser do que eres te queiras. eres de natilla ou eres de canelón, como Xulio Mato. Chamade ao Voltas co prato e contádenos, porque ademais repartimos cartiños, 50 euros dunha vez. E 50 doutra. Moi ben. No televisión do colegio. Vale, na televisión do cole, moi ben. Vale, entón, deixo-te aquí montando, queres que Exacto, marque, porque facer ruido? vamos facer unha plancha de bizcoito, vale? Vale. Para que ti vexas. Entón, o único que vas facer vai ser batilo ben e engadirlle fariña. Exactamente. Moi ben, pois vamos a deixar aquí e imos con papamato. Canelones pa' comer, canelones pa' comer, canelones. Bueno. Papamato, aquí ¿Qué tal? está, papamato con Aquí nós, estou, na aquí televisión estou. de Galicia. Aquí estou, mira. Bueno, como tomaron mira. o primeiro día de cole das túas cativas? Pois a pequena veu xa mal da barriga. Xa mal? Sí, non lle Dos prestou moi nervios, ben. da tensión. No, eu penso que é unha gastroenteritis que lle pegou a nai. Ah, sí. Sabes Sí, que porque pasa? antes estaba Belén estropeada e hoxe estaba Sabes que pequena. pasa? Que as túas, sobre todo a maiores, xa están nunha idade que ao miro gusta lles máis estar... En cuarto, Claro. en cuarto da ESO. Están na idade que lles gusta máis... Escápaseme, xa cá está cañetas, eso, escapar. escápaseme. Estar fora que no cole. Sí, é así. Bueno, vou falar contanos, dos veña. canelós porque me poño triste pensando Vale, bueno. pensando Non te que se fan preocupes, maiores. Non te preocupes. A Bueno. todos lle chega eso. Sí, verdad. Mira, primeiro vou empezar ca salsa de tomate, Bueno. vale? Xa teño aquí, mira. Que me mole, aceite, allo, tomates, vale? Uns E tomates botaste troceados. orego, non? Botei un poquinho de orego, vou botar sí. un poquinho de sal, unha poquinha de pimenta. Moi ben. E despois o que vou facer é pasar a turmis, a batidora manual, pero sin trituralo de todo, que aparece algún tropezón, vale? Vale. Porque os nenos teñen que se acostumbrar a comer, a topar a verdura e comela, vale? Vale, entón, polo que estou vendo aquí, os canelóns van ser de atún e ovo duro. De atún e ovo duro. E van levar a salsa de tomate que é natural. Unha salsa de tomate natural e vamos a facer Totalmente. unha bechamel moi lixeiriña porque vamos a rencher estes canelós que veñen Ostras. xa, que non necesitan precocerse, entón son moito máis doados de rellenar cunha manga pasteleira e xa verás, facémolo rapidísimo. Xa que é moito máis fácil que antes, que eran as planchas, Claro, non? que había que andar pegando as Agora é moito máis cómodo. Ahora é moito Vale, máis vale, cómodo, vale. vale? Vale, moi Século ben. XXI, inteligencia artificial. Fixeron, deuseis por facer o canelón redondo, non? Vale, mira, e agora, mentre se nos van facendo... Aquí teño o sofritiño que lle vou botar para que quede un poquinho máis jugosa... O atún. O atún, vale, vamos a empezar ca bechamel. Sí, porque senón o atún, dependendo do cal, pode ser un pouco seco, verdad? Eso é. No, se botamos o atún só... E queda seco. Claro, non se ca. Queda seco. Aparte xa vas a ver, como vou facer a bechamel xa, porque no recheo vamos a incorporar un poquinho de bechamel para que nos quede máis cremosiño. Vale, vale. Mira, Como vamos vai, a empezar, non é capricho meu, senón porque a bechamel leva manteiga. Vale? Aí está vendo, outro día máis. Xulio Mato ca súa amiga a manteiga. Pensaba en rencheros de langostinos, pero dixe, va, Pero, é manteiga de agustinos. mira, Elisa seguro que fai con manteiga tamén. Pode ser. Porque toda bechamel, se unha bechamel con aceite de oliva é diferente. Falta o lácteo da manteiga, vale? Queres que lle pregunte á convidada? Xa que Pódele a preguntar. nomeaba, sí? Sí, claro. Pues veña, vamos a dar un fortísimo aplauso a Elisa de Marín. Un aplauso para ela. Aí ven.
Ven por aquí, Elisa. Hola, benvida. Hola, ¿Qué Elisa, tal? ¿Cómo ¿qué tal? estás? Colócate aquí ao lado de Xulio, por favor. ¿Cómo estás? Bien, bien. Ben. Sí. Así que ti farlle moita merenda, moito xantar e moita cea aos cativos, non? Os Aos cativos, netos. usalle moito empanada e os canelóns. Sí, os canelóns, sí. Canelóns e pasta, e macarróns e espagueti. Escoita. E teño unha pregunta. Ti a bechamel fala con manteiga tamén? No, eu bechamel non fago. Ah, non fas? Non, Anda. Porque non queren. Non queren? Non No, queren? No, E a ti gustache? a mí tampouco. Oi, No, Empezamos super ben. no, a mí no. eso é o que quería. Eu vou a ¿Cómo? votar. Eso é o que quería. Eu vou a votar. Como? Pero non Vou a fago. votar a ver se... Outro máis, outro máis. O parecer, Aí ó. está. Non Que si, fago. ai. Sinta presión, Mira, sinta aquí. teño aquí a manteiga, ahora vou Senta aquí. botar a fariña. Sí. E a fariña vámola sofreír hasta que obteñamos unha fermosa cor dourada. Sigue sendo unha Vale. bechamel, A ver, eu Sí, como, pero é unha bechamel. Xa, pero non che gusta, Pero, dixetes. a ver, que non me chama a atención. Xa. Bueno, a ver se che gusta esta miña. A ver. Seguro? A ver, Se además chamaste como miña filla maior, así que hoxe Que teño pode sair conquistarte. mal, Xulio, hoxe Mira, para ves ti? como xa vai collendo a cor? A ver, porque eu son máis de postre, Sí, Sí. pero é máis de postre. Escoita, pois azúcar non se pode abusar, eh? máis de postre. Que só mirar para ali, Claro, xa che ule, verdad? Pero Xa aténdeme che a min ule. agora, ó, aténdeme a min agora. No, é que sabes que pasa? Elisa quere marchar de xunta a ti. Sí. No. No, Elisa, non te preocupes. No. Eu o que ti queires. no, Queres ir ver o de Begoña? no, é igual, estou ben aquí. Segura? Sí, sí. Vale, eu, Eso como ti tamén digas. aprendo. Gañotas, Vale, por vale. Dios. Moi ben. Xulio, Bueno, eu vou contalle- facer a bixamel porque teño que encher o programa, senón... Vale. xa non facía. Pois nada, No, pero vamos. mira, vamos a facer máis lixeiriña porque necesitamos que nos axude a cocer a pasta, vale? Eu espero que che guste, de verdad. Sí. Vamos a botar unha poquinha de pementa, que é como a fago eu. A pementa gustache, Elisa. Sí, Sí, eu bueno, bote un iso pouco máis. uso moito, Bueno, Sí. menos mal Sí. tamén, menos mal. Bueno, Elisa, agora si temos que ir ver a Begoña, vale? Na miña casa o clavo e a pimienta. Gusta por moito, claro. Aquí tamén usamos bastante. Sí. Vamos con Begoña, vente, vamos con Non ter Begoña. fil aí, ter fil aí. Ai, A ver, Teño. ai, Elisa, mira, a ver, mira por min. Begoña. Mira por min. Mirade. Mira como sorrí. Ves? ríome. Porque isto é o que me Pero veches gusta. eso? Sí, Como sí. está a batidora? Mira como está a batidora. Sí, sí. Mira, está tocando, Claro, é Mira. automática. A verdad Si que o fai sí, Begoña non é coña. É automática. Si o fago eu, Porque hai que... No, apóyala así un pouquiño e xa o montela sola. Sí. Pero vamos a ver, isto fai no a xente na casa. Non o sei. No, Eu fago Ti eu. fala. eu non. A ver, Galicia, atención. Eu é unha batidora normal. Atención. Se alguén está na casa e fai o mesmo que fai Begoña co batedor, por favor, que nos chame. 664 4834 19, vale. Vos chamade, estades vendo isto, mira. Mira, ahora, porque así non necesitas axudantes. Que fai? Son Que yo fai teño esta que muller? pedir a ti axuda. E si traballa Está increíble, sola. Traballa sola. traballa E de sola. mientras vais facendo outras Non pasa cousas. traballo. É automática. traballo. Nada. Un bizcoito. Que? Un bizcoito estou facendo. Vouche facer unhas natillas, as natillas máis ricas do mundo. Bueno, Con tofe, con merengue mima... e con bizcoito. Xa está listo xa. Xa está. Xa está listo. Mira, yo a bizcoito vai 6 ovos, 6 de azúcar e 6 de fariña. Moi ben. Moi ben, 5, Non leva leves, non? Ai, eu... Non leva leve de nada. Eu xa parece que xa lle botei o ollo. Xa lle botache o ollo. Sí. Sabes que pasa? Ahora temos un problema, Elisa. Por qué? Hai que manter a tensión hasta o final do programa. Bueno, é igual. É como- É igual. Polo menos dime, vou no pensar. Hombre, pensar vou non pensar. Ah, vale. Pero bueno, Pero pinta mal. é de pero pouco. probar os dous. Xa. Pero para él pinta mal, verdad? Sí. Si tiveras que... Se tuvera por que Dios. escoller... No, si tuveras que salvar a alguén dunha morta, can salvarías agora mesmo? Ai, salvaría o dos. A este, verdad? Eu penso que sí, Bueno, mira, eu xa o vou temos. marchar, Eu quero que vexas tamén unha cousa, porque aquí podemos facer unha cousa. Vale. Teño que deixalo A aquí. ver. Vale botar na plancha, Vou non? botar, sí, é moi sinxelo. Podémolo facer cunha manga, que a veces que o fago cunha manga, pero mira, nin manteiga, nin fariña, nin mollas o nada. papel. Mollamos o papel. Entonces aquí podemos facer un montón de postres de corte. Vale, Destes que van arrímatela, cortados así. Elisa. Así non se move tanto.
E así, botamos. Non, porque así amoldase ben o papelciño. Sí. O truco está moi ben, eh? Non se pega. Anotamos o truco. Despois do truco do batedor automático, o truco de mollar o papel de forno. O batedor automático. Entón, vamos botar o biscoito así. Sí, porque senón movese moito. Claro. Así xa nos chega o biscoito. Quédanos un pouquiño máis, pero a bandexa é pequena. Que ben batido. Entón, agora... Sí. mira, feito aquí. Mira, agora vamos a facer así. Vámoslo a arrimar ben. Isto ahora, entre 6 e 8 minutos de forno, depende do forno, 180 a 200. E agora facemos así. A 2 ou 2,50, non? Teñe que salir o aire, tense que asentar. E botou as burbullas para arriba. Botar as burbullas para arriba para que nos quede así un bizcoito finiño, riquísimo. Vale, isto é unha plancha porque ten que ser moi fino, non entendo? Ten que ser moi finiño. E ten que estar pouco tempo no forno. Sabes estes pasteles que ven nas pastelerías Sí. que son así bizcoito, crema, bizcoito, crema? Podes facer as planchas, faz varias planchas, botarlle a crema, bizcoito, botarlle trufa, outra vez bizcoito, e pos un pouco de yema e quedache uns pasteles riquísimos para a festa. Que o venden no Que é a festa de tripas este fin de semana, eh? Bueno, Elisa, ábrelle aí o forno, anda, ábrelle aí o forno, veña, ábrelle o forno. Vamos alá. Canto tempo dixeches, Begoña? Entre 6 e 8 minutos, entre 180 e 200 grados. Moi ben. Pois que vamos deixar eu a sou Begoña como co seu máis seguinte alto, e paso. Claro. Elisa, ven por aquí. Ibache preguntar cal das dúas Excusas. levabas ti, pero excuso, verdad? Como? Excuso preguntarche cal escolles, verdad? Sí. Sí, vale. Por veña, pois vouche pedir que vayas á zona de sufridores que te sentes ali, vale, na grada, despois chámate. Vale. Veña, un aplauso para Elisa de Marín que está con nós con a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Bueno, hoxe empezou o cole. Por fin acabaron as matacións. E comeza o labor do corpo docente. A todos os profes e mestras, grazas. Queremos darvos as grazas por todo o que facedes. Pero que nos preocupa no Voltas co Prato? Obviamente non é cousa nosa encadernar ou os libros ou escoller extraescolares. Nós queremos coidar aos nosos nenos dándolles un aloumiño cociñeiro, sí. Hoxe volven cansados, pasaron nervios. E como podemos facer felices aos coitadiños? Pois facéndolles unha das comidas que reconfortan só pensando nelas. Queredes exemplos? Aí vos van. Calquera neno dormirá mellor e máis contento logo de comer unhas lentellas, un filete empanado ou algo de pasta, sexan espaguetis ou lasaña. A primeira semana de cole é dura e convén alimentar as súas mentes con comidas caseiras e algunha lambetada sen pasarse. Arroz con leite, flan ou natillas son algunhas das receitas máis populares e sinxelas. Se vos presta, probade as nosas propostas de hoxe e xa nos contaredes que tal como a sempre @avoltascoprato. Estou pensando se deberíamos subir a de Xulio ou non. Porque realmente... Pero vamos a ver, son os canelós, por Dios. Realmente, Están, claro. están boísimos. Están vos porque son os canelóns. Home, claro. Pero hoxe teñen complicada a vitoria. Dura, difícil. Bueno, a vitória sempre dura, como cañoto da verdura. Mira, aquí teño. É moi gracioso. Gracias, sí. Ah, A que moi me gracioso. encantan os canelóns. Mira, Mesturas todo. mira o recheo que estou facendo, vale? Moi ben. Mira, ten a ceboliña pochada, un poquinho de bechamel, que xa a teño aquí rematada, como ves, Ah. ves que bastante lixeiriña, Sí, sí. e o atún, vale? Que isto en concreto son 2 latas de atún, de uns 180 gramos cada unha Moi escurrido, vale? Isto as miñas e a todos os nenos do mundo, a mitad dos adultos, menos a Elisa, encanta. Vale? Vale. Bueno, entón agora vou Menos recheo aí, unha- entonces, enchelos así coa pasta ainda en cru, como que andí, Claro, non? sí. Mira, Vale. ahora que vou facer é como che decía, vou a meter un par de golpes ao tomate porque é a miña base, vale? Vale. Pero mira, simplemente rompémolo un poquinho así. Ajá. Non que, Vale, no, intenta non mancharme, por favor. pues non te rimer moito, Vale. porque isto é salsa de tomate e camisas blancas non van... Non son amigos, non. Non son amigos. Vale, ves? Queda así. con Ti queres que tropezós. queden con tropezóns Claro, para que se queremos que acostumen. quede Eso é, porque queda... Gústame máis a mí. A mí gusta máis que aparezcan os tropezós. Mira, entón vamos botar na base, Hola. ben de tomate, porque necesitamos Que que queden rico. case cobertos os canelós entre o tomate e a bechamel. Que rico. Vale. E como a recende? A recende A recende moi ben. Sí, sí. Recende ben, verdad? Hai Elisa, recende ben. defensores de Xulio no público. Hai defensores de Xulio no público que están Home, berrando. tamén, Recende ben, Toi, recende ben. Entre Elisa Maestri, se non acabades comigo. Bueno. O meu amor propio. Elisa é do meu grupo, Sí. Sí. É do meu equipo. Mira, o canelón ten fama de que é engorroso e complicado, pero ves que sinxelo, unha manga pastelera destas que hai en todas as ferreterías, nos supermercados... Todas as en todos os- ferreterías fíxome gracia. En las ferreterías hai, mangas pasteleras. Mira, cortamos un poquinho a punta, compras listo. esta pasta que temos aí, e xa verás ahora que sinxelo. A ver, está guai, non hai que enroscala, Claro, non é ya un ves, e vamos- peñazo que moitas veces Poñémoslle o dedo de é baixo para que non nos insufrible, caia, ves? e vamos colocando. Ah,
E despois, claro, vas botar por riba a bechamel e xa se coce no forno. Efectivamente, arreglamos un poquinho de queixo, se nos gusta. Sí. Non sei a Elisa se lle gustará o queixo. Elisa, gusta o queixo? Sí. O queixo sí. Pois logo vamos a Pero que meter non sea queixo. fuerte. O queixo que non sea fuerte. Que non sea fuerte. Acertei logo, Vale. porque collín este O suave, curadiño. o suave. Vale, ou non? Sí. Vale. Vai suave, Elisa. Vale. Ves, mira, É un pouco fuerte, ok. é bastante. Bastante. Bueno, Bueno. deixamos aquí a Xulio no seu pozo negro de depresión. Non estou triste. No, home, no, estás Son un gran perdedor. Eres un gran perdedor. Vamos con Begoña a ver esas natillas vencedores. A ver. ¡Oh! Bueno. Dale, Begoña. Ahí está. Moi ben. A ver. Moi ben bailado, moi ben Quero ver bailado. que máis vas facer, Begoña, porque Vamos estou a poner emocionado. natillas. Xa, pero que Sin máis? xeler, no, lo siguiente. Vale, pero que máis? Vale. Ovo, un pouco de maicena, Vale. e por biches que infusionei leite. Sí. Con un pouco de aromas. Sí, que botaste? Si lle poso Canela, botaste? Sí, un pouco de canela, un pouco de limón. sí. E agora vou engadir un chisquiño de esencia de vainilla. Oh, que rico. Así. Vale. Esto é esencia de Vitoria, Está rico. Oh, que da moi. Mira, aquí vamos a engadir o azúcar. Sempre facemos o que é o azúcar e as fariñas e todo eso, sempre no que son os ovos. Vale. Vale, aquí podemos facer máis dulce ou menos dulce. Eu isto non o vou poñer moi dulce, porque como temos tofe, non fai falta. Dulce, merengue, tofe. A verdade é que sí. Pero con pouco azúcar. A verdade é que neso teño que dar a No, razón a no, Xulio. no, Cañotas que leva o tofe. Teño que darlle a razón a Xulio, porque isto vai levar azúcar no, o seguinte. No, non leva azúcar. No, que va. Non leva tanto. No, que va, non leva. Ahora os dulces non levan azúcar. No. 6 xemas de ovo, está 6 xemas de non? ovo. E aí vamos. Eh, Agora vamos a engadir leite infusionado. vale, pero o leite ten Aí. que estar moi quente. O leite eu fervo yo. Ah, Eu fervo para que colleme ben os aromas. E pois tapo eu cun fil e deixo aí uns 15-20 minutos. Entón colle moito máis sabor. Vamos a retirar xa a canela, que xa non pinta nada. vale. Vale. Viches que separei as claras das Sí, xemas. correcto. As claras son para merengue, que eu xa o teño feito para non andar ca batidora todo o tempo. Vamos a recordar á xente que levamos de momento 6 de todo, como quen di. Ser de todo, é moi fácil. Esto. 6 de todo, Menos de azúcar. Menos de azúcar, que debemos levar 70. Sí, mira, Vale, vale. tiño o bote por aí. Mira, aí está, ten aí a xente aí debaixo exactamente as cantidades para facer as natillas, vale? 6 xemas, Exactamente. medio litro de leite, 25 gramos de maicena, 125 gramos de azúcar, vainilla, limón e canela, que iso Aí foi vai, co que jolín. infusionou o leite. Sí. Ah, E está ahora- montando. Non te poñes nerviosa que vas moi ben. Vale. Que non me falta o tofe. Bueno, Está teño aí, tranquilo. teño un pouquiño, teño un pouquiño de auga aí, Veño vale? ver a ver Que se leva falla. o tofe? A ver se falla. O tofe Azúcar. leva azúcar Azúcar e azúcar. e azúcar. A ver, de verdad. Que E leva o tofe? Leva nata O sea, que leva auga, azúcar. e nata. Pois esa é a pregunta de concurso. Por 50 euros, señoras, señores que estades na casa, que 3 ingredientes leva o tofe de Begoña? Auga, azúcar e nata. Auga, azúcar. Auga, azúcar e nata. Podedes decir auga, moito azúcar e nata. 664-4834-9, chamade. Non acabo o programa, os 50 euros en xogo. E, demais, teño que decir que onte Marisol da Trepa, súa nai, botoulle Sí. a bronca ao chegar Sí. a casa, por qué? No, ya, Julio tamén, Pero No, a por mí qué? no, que a mí non me Porque chamou. nos metemos moito contigo, onte. Bueno, eso é vivir pa oír. Xa está. Sí, é que a verdade é que además me Digo digo que eu, viña a mi eh. mai. Marisol da Trepa falou e falou ben. Dixo que te pasabas conmigo. E iso estás a che queimar. Porque non sabe o que hai No, detrás. eso é un caramelo. Isto é un caramelo como se está queimando. Ah. Podes queimar ou non? Bueno, xa estamos. Podes queimar. Mira, vamos a baixar un pouco o lume, xa non se che queima. Vale. Mira, aquí neste caso non quero que tampouco colla moito color. Vale, estamos vendo que Begoña está facendo o tofe e as natillas á vez e ten o biscoito no forno, é dicir, Sí. ten todo marchando agora mesmo, Teño non? todo baixo control. Vale, e cando hai que sacar, cando hai que sacar o biscoito do forno? Mira, lista, Ferveu. xa está. Vale, en canto ferve sacamos. Agora vamos así, mover un pouquiño Ah. para que lle vaya saindo a espuma, vale? Vale. Entón facemos o mismo. Vamos a meter no bol, Ai, vale? madriña, Begoña. Aí. María, es moitismo eso, E a natilla xa está. Ten que enfriar e listo. Móvelle aí, Julia. Porque este é como non terá naide. Sí. É como... De verdad. Mira. Voume queimar co aceite. Salenos un pouco xusto, neno, eh? Saliu xusto, sí, pobriño. Vamos a repartir cartiños, anda. Imos a cambre. Fina, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola, Como Fina. estás? Hola a todos, ¿qué tal? Moi ben, como estás? Estupendamente, ¿vos qué tal? Bueno, a ver, teño que aguantalos, que bastante é, Que Bueno, non son tan malos, non son tan malos. Bueno, chegalles, tampouco son tan bons. Tampouco son tan bons. Mira, non sei se estás atento ao programa, que che parecen as receitas? Hai algunha que che guste máis que a outra?
A ver, as dúas son distintas. Unha me tira máis polo dulce, outra tira máis polo salgado, non? Pero casi tiraría máis polo de Begoña, ao millón. Vaya, vaya. Moitas gracias. A verdade que os Moitas canelos... gracias, Fina. Os canelos de Que boa Xulio van tarde, ben, Xulio. Que tal? tarde teño. Que tal tempo tedes en Cambre, Fina? Fina? Me gusta, Xulio, estás perdido, eh? Estou hoxe o meu día. Estás perdido, Vou xogar a lotería, a ver como... Agora, vou che dicir unha cousa, Fina. Isto cunde, A comida que está facendo Xulio, os canelóns cunden, Porque son bastante contundentes, como podes ver. E non cho quita o médico, Viñame ben a mí, Xulio, viñame ben a mí, que xa tiña comida feita para mañá, que antes de No, ahora comer natillas mañá. Bueno, veña, Fina, por 50 euriños. Que tres ingredientes, ou con que tres ingredientes fai Begoña o tofe? Pois creo que con agua, azúcar e nata, non? Moi ben, Sí. aí está, 50 euros que marchan para Cambre, pero Fina, dámoslle un aplauso, por favor, a Fina. Que leva os 50 euriños, moi ben, moi ben. Moitas gracias. Un bico moi grande, Gracias por chamar. Igual, para vos Cariño. tamén, Xulio tamén, Chao, que non chao. estés triste, que tamén me gustan os canelóns. A ti tamén, Xulio, ti estate tranquilo, Sí, home, sí, Non estou pasa tranquilo. nada, estar ben? Sí. Mira. Sí, Sí, Fina, voucho contar a ti tamén. vale. Ahora necesito 30 minutos de forno. Vale, busca a vida. Maxia. 30 minutos de forno o que indique cada fabricante, Vale, vale? maxia. Neste caso, 30 minutos para que nos coza a pasta. É o que che poñían, pois, a pasta, non? Pasta. 30 minutos. Aí vai. Moi ben. Pois vou deixar a Xulio en mato aquí, se non me tapa, e vou ir falar con Elisa, vale? Perdón. A ver como vai. Veña, vamos co público da Voltas co Prato. Chao, pescado. Epa, ahora tamén podes aplaudir, moi ben. Son os momentos bonitos da tarde. A ver, dime, Ai, Elisa. dime, No, dime ti. ¿qué te dijo? Que sigo pensando mismo. Non digo nada. Non llevo dado desgusto xa, No, vas a dar ao final do programa. Ao final. Moi ben, cando máis doi. claro. Vale, así me gusta, así Se me non o gusta. pobre xa non acaba de traballar. Xa. Mira, eu casi che dicía que ti fai como que che gustaron os dous. Sí, hombre. Sabes? Ti pon así boa cara, sabes? Eu vou lle dar a opinión, se Vale. está rico, dijo yo. Perfecto. Tamén mentir, non. Vamos ver o de Xulio. Vamos. Veña, pois vamos dar un aplauso a Elisa de Marín que está connosco na Voltas co Prato. Veña, vamos para lá. Imos ao forno de Xulio. A ver. Vide. A ver. Vamos Vide. poñer por aquí, ven por aquí. Vide. Como está isto? Quieta, aquí que imos ver o de Xulio Mato. Pasou a media hora e temos... Ai, isto xa é outra cousa, Que Elisa. che parece? Ten boa pinta. boa pinta, isto xa é bueno. outra Non ten, cousa. A ver non se che ten que gusta. ver o que dije Isto eu xa... para... Atención, A ver se che gustan. Que eu... Esto, paso que pase, Elisa sin rencor, Ten Vale. boa pinta. Mira, Sí. mira que Hola. pintaza, Moi bo, está berrando o público, moi bo, Xulio Mato, moi bo. Moitas gracias. Ven por aquí, Elisa. Vamos a ver o de Begoña. A ver. Aquí. Elisa, atende pa aí. Vamos alá. A ver. Vamos a dar o toque final. Vai prender lume. Estou nerviosísima. Primeira Ormeña. comida, Recordamos que ten biscoito, natilla, tofe e merengue por riba. É todo, huevo, Casi leite, nada, vamos farinha a e dar un aplauso azúcar. tamén a 4 Begoña, ingredientes. Que o merece. Elisa, vamos probar. Vente por aquí. Ponte aquí e cando queiras, querida, podes ir probando as dúas receitas que fixeron os cociñeiros no día de hoxe. Mentras tanto, repartimos cartiños de que son os canelóns de volta ao cole de Xulio. De que son? De atún. De atún, digo rápido. Atún. De atún. Vale, veña. Imos ao Viveiro. Atún. Mari, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Veña, rápido, de que son os canelóns de volta ao cole de Xulio? Tatú, Moi ben, aí está. Moi ben. 50 euriños. Mari, quen crees que vai gañar? Home. ai, Xulio. Bueno! Gracias, Mari. Moi ben, Gracias, Mari, Mari. moi ben. Pois nada, un bico grande, vale? Gracias. Hasta loguiño. Chao. Hasta logo. Pois aquí temos a nosa Elisa probando xa o de Begoña. Veremos a ver se salta noticias, natillas tan máis boas que os canelóns ou non. Oi. Ai. Non vai Ai, saltar. ai, ai, ai. Non vai saltar. Non vai saltar, pode ser. Elisa, proba aí. E imos alá. Hoxe os nenos e as nenas volveron ao cole. Elisa veu aquí referendar que lle gusta moito unha cousa. Non sabemos o que. Elisa, xa está, tamén.
Veña, como máis, vale, non si, vou comer como que todo. queires. Elise de Marín, quen gaña o a voltas co prato de hoxe? Vaya, vaya, vaya. Gracias. Vaya. Bueno, señoras e señores, non marchamos. Queden coa actualidade. Corre, Galega, vémonos mañán. Con máis recetas, como sempre. A voltas co prato de Televisión de Galicia. Chao.